Os partidos políticos que formarán parte do cuadripartito que gobernará Cambados nos vindeiros 4 anos achegan posturas para determinar a organización do goberno. O alcalde Samuel Lago agarda poder anunciar o acordo nos vindeiros días. Ben, pois eu coido que van no bo camiño, estamos, eu creo que esas diferencias principais, esos obstáculos que existían para retomar as negociacións foron solventados e agora estamos, na miña opinión, no tramo final. Estamos perfilando determinados aspectos do acordo, pero eu considero que está xa encarrilado, que está xa encamiñado. Os principais obstáculos déronse entre Somos Cambados e o BNG en asuntos relacionados coas áreas de goberno e as tenencias da alcaldía. Eu penso que houve un xestos de generosidade por todos os grupos, eses xestos de generosidade foron valorados positivamente por todos os que formamos parte da negociación e iso permitiu que pudésemos seguir avanzando. Nestas negociacións non está a participar Cambados Pode. José Ramón Abal explica que non se sentará a negociar ata que as tres formacións de esquerdas non se aclaren. Tamén indica que as áreas que levará a súa formación xa estaban pactadas. A ver, era obras e servicios, urbanismo e mobilidade cedinllo ao BNG, o urbanismo e mobilidade e despois o que é a policía local, que sería seguridade cidadana, tráfico. A estas áreas hai que engadir en o turismo. José Ramón Abal tamén adiantou que as liberacións serán unha por cada formación. A ver, nós o que falamos antes xa do pleno antes, porque eu despois do pleno de investidura non foi a ninguna reunión, que se fale dunha liberación para cada grupo. A pesar de todas estas complicacións no comezo das negociacións, o alcalde de Cambados, Samuel Lago, confía en que o cuadripartito será beneficioso para o concello. Creo que para a cidadanía en general vai ter aspectos positivos como de que haxa 4 forzas políticas traballando, 4 forzas políticas aportando ideas, aportando ganas, ilusión, que cada un vai tratar de facelo o mellor posible. E iso, pois, moitas veces supón unha ventaxa sobre un goberno monocolor, onde só hai un grupo de ideas. Eu creo que vai ter máis ventaxas que inconvenientes. Creo que no aspecto personal as relacións son boas e no aspecto político as diferencias que pode haber son facilmente salvables, habendo boa coordinación e boa comunicación, que é no que máis estamos facendo fincapé. Aínda non hai data para celebrar o pleno de organización. O Concello terá como máximo ata o día 17 de xullo para realizalo.